de isto. Aí está outro. Hai un pouco de tempo de aprendizaxe e algunha que outra caída máis ou menos dolorosa. Aínda así, todos os membros do Club de Patinaxe Lucense Los Teigos aseguran que paga a pena aprender. O que máis gusta, a velocidade, aínda que cada un ten as súas motivacións. Lo que máis me gusta é ir rápido. Lo peor deste deporte é cando te caes porque te haces moito daño. Ao moverse, fago moito exercicio. Entón, gústame. Outros non dubidan ou afirmar que o patinaxe é a súa verdadeira vocación. Rapidísimo. Lo mellor vou a jugar ao hockey. A primeira lección que se aprende nas escolas de patinaxe é quizáis a máis importante de todas. Aprender a caer o chan sen mancarse. Para non caerse, ir patinando e se te caes, hacer a estatua. Ademais de non caer, ser un bo compañeiro é unha das cousas máis importantes para o club. Nosotros lo que hacemos es fomentar el patinaje, que la gente que quiera venir a patinar tenga un sitio donde poder patinar, se le pueda enseñar a patinar y según ya cada uno lo que pida, pues quien sea más exigente, pues se les puede enseñar un perfeccionamiento ya más avanzado y quien quiera iniciarse, pues eso, venir, pasárselo bien, tener ganas de aprender e disfrutar. A día de hoxe, máis de 80 persoas practican patinaxe con Los Tregos en todas as súas categorías, nas escolas, en hockey ou en patinaxe artístico, e de absolutamente todas as idades. Tenemos desde, ya te digo, los de 2 años y medio, hasta ahora mismo el que más años debe tener 65, y sin problema ninguno. O sea, animamos a todo el mundo a que se anime a patinar, que eso, que se animen, que no es peligroso para nada, que con las clases que les damos, la verdad que no tienen ningún problema. Algo que fixo José Antonio hai xa 3 anos, e pasados os 50. Un deporte pareceme moi interesante, a calquera idade empecé tarde, pero me encontro moi dunha forma, bueno, moi satisfactoria, me resulta moi satisfactorio. A nivel de condición física, considero tamén interesante, é un deporte distinto, ten un pequeno risco, pero, bueno, adaptado a todas as condicións físicas e a todas as idades. Julia leva 3 meses subida aos patins e, a pesar de ter que ir con cuidado, asegura pasalo moi ben. Complicado todo, xa manterse en sí en eles é bastante complicado, non? Porque, bueno, non é como se aprende desde neno, que é todo máis fácil, pero, bueno, levase bastante ben, eh? Se che gusta e lle pos interés, pois levase moi ben. Sí, sensación mellor case de velocidade, de libertad, sinteste de outra maneira, diferente. Sí, non é o mesmo que camiñar, evidentemente, nin que correr, é algo diferente. Levas rodas nos pés, entón, pois é moito máis sinxelo, máis fácil. É máis divertido, vamos, pa min. Isto parece.